Cotío, como xa sabedes, o noso espazo de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nós José Luís Soprado, todavía presidente do Centro de Estudos Chamos Olamas, para falarnos desa homenaxe a Fariña Jamardo, en colaboración co Concello do Carballiño, con ese 40 cumpleanos desa obra que feita por él sobre a Feira do Carballiño, precisamente. Que tal, benvido, José Luís, como estás? Moi ben, moitas gracias. Encantados de terte aquí de novo e falando de cultura, como sempre. Bueno, é algo que é necesario, ademais, nestes tempos máis, non? Bueno, pois como acabo de comentar, o Concello pois decidiu realizar esas dúas publicacións, esas dous facímiles desas dúas obras de Fariña Jamardo como un pouco homenaxe a todos eses anos desde que el pois creou esas obras, non? Imagino que pois esa foi a motivación de facelo agora mesmo, non? Sí, bueno, eu creo que é unha data moi significativa. Son os 40 anos da publicación desa última publicación que fixo Fariña Jamardo aquí no Carballiño, e sobre todo, por mentre non se demostra o contrario da persoa que quizá máis ten apostado por a literatura daqui do Carballiño, como foi el, e aparte deso tamén, claro, pola súa personalidade, pola súa trascendencia, como funcionario, pero sobre todo como gran produtor e promocionador da nosa cultura, da cultura galega, non? Entón, eu creo que é moi acertado, é moi necesario, e, bueno, ven complementar xa tamén o que este ano se fixo coa obra de Emilia Pardo Bazán, e que, bueno, tamén co desexo de que o Concello siga apostando por ese tipo de iniciativas, non? Precisamente quería preguntarche por eso, este tipo de iniciativas, ademais da prol da cultura, son necesarias para manter vivo un pouco ese legado que une o Carballiño con eses grandes autores, non? Sí, claro, é que ademais hai que esa xente casi todo o mundo ten oído falar dele, pero hai que facela visible de alguma maneira, non? Está desaparecido, pero, bueno, hai que visibilizala. Sobre todo as xeracións novas, as como que vos formades parte, pois, que deberíades de conocer a este tipo de persoas que tuveron moito que ver. Bueno, pois, para entender o que é a cultura de hoxe en día aquí no Carballiño, pois hai que, ao mellor, remontarse a chegada dese home aquí ao Carballiño, non? Ele é un gran dinamizador cultural. Nuns tempos hai que poñelo nun contexto tamén histórico, no que el viviu, nuns tempos que non era nada sinxelo facelo, era máis ben todo o contrario, era moi complicado traballar no mundo da cultura, sobre todo que era a cultura extraoficial. E, bueno, eu creo que é o momento de reivindicalo como escritor, como funcionario tamén, pois de exemplar, nas iniciativas que tomou, e despois tamén, sobre todo, pois, como elemento difusor e dinamizador da cultura, da nosa cultura, non? Precisamente, se podemos destacar algo desa época que falábamos do franquismo, pois tamén esa iniciativa de Tasca e Literatura que trouxo aquí ao Carballiño, non? Sí, bueno, Tasca e Literatura, evidentemente, foi naquele momento digamos, unha revolución. Estamos falando dos anos 50, cando, bueno, son os anos, digamos, de dureza cultural do franquismo, moi complicados. E, bueno, Fariña Jamardo, digamos, de alguma maneira, para que nos entender, así como que non que era cousa, pois, bueno, pois foi deixando caer o seu pensamento, a súa forma de actuar, e convertiu bueno, pois nun xeito de facer cultura naqueles momentos, e Tasca e Literatura, evidentemente, foi moi importante porque foi unha aposta xa daquela decidida pola cultura en xeral, pero sobre todo pola lingüística en particular, non? E, bueno, precisamente, por exemplo, esa última obra, a Feira do Carballiño, pois é unha mostra do que, bueno, foi evolucionando, a día de hoxe non se mantén como era antes, pero unha tradición de aquí, digamos, non? Sí, bueno, eso é unha obra moi entrañable, sobre todo porque ainda recordamos eses anos, porque, decir, son vivencias da nosa infancia, é o morrer dunha civilización. Bueno, pois é tanto a feira como a liña, pois son dúas formas de conocer ben a nosa paisanaxe daqueles anos, o concepto tempo que non existía, o concepto amizade, o concepto das relacións humanas, eso el explotou perfectamente, define moi ben, e eu creo que solo por eso xa paga a pena, non? Además, desde o punto de vista etnográfico, é volver a aqueles anos, aquelas relacións, aqueles encontros da xente, non? Bueno, sobre todo, da maneira en que los trata, non? Que con unha naturalidade, sinceramente, totalmente, o sea, que se axusta á realidade, non? Naquele momento, sí.
Bueno, supoño que entonces pois sí que recomendas esa lectura para todas as idades, non? Sí, é unha, bueno, o único que pode atoparse algunha xente, sobre todo a xente que xa fostes un pouco, xa tuvestes o galego como asignatura, que xa, bueno, é un galego que non é un galego normativo, é o galego popular de sempre, o galego da aldea que se falaba, pero, bueno, eso non hai ningún impedimento, claro, porque ao final son 4 ou 5 palabras que se lle poden escapar a calquera, pero que evidentemente nin van alterar o que é o discurso do libro, nin tampouco, bueno, pois tampouco o mensaxe que quere transmitir Fariña, non? E, bueno, tamén sabemos que contan estes facsímiles cun estudo introductorio da túa man. Contanos un pouco que é o que volcaches ti nesas introduccións. Bueno, pois eso foi unha petición que me fixeron desde o Concello, bueno, eu fixera encantada, que dicilo, porque además é un persoeiro que eu que sigo desde hai moitos anos, eu recordo desde que nací na miña casa, pois, bueno, manexar aquela guía de Carballiño, de Fariña Jamardo, é unha persona que estaba, bueno, digamos, coñecida para min desde que nací. Entonces, pois, era unha, decir, pois, o único que tratei de facer é chegarlle a xente, un pouco a xente, bueno, pois, aspectos da vida del, sobre todo, bueno, a vida literaria, aquí no Carballiño, a vida literaria en xeral, despois a actividade, digamos, cultural aquí no Carballiño, a actividade tamén como servidor público, como secretario do Concello que foi, e tamén non só aquí, sino tamén pois, en outros sitios onde estuvo, porque, pois, por exemplo, vimos co modelo que fixo, que empregou aquí no Carballiño, pois, o de crear un boletín de información municipal para chegarlle naqueles anos a cidadanía un pouco a actividade municipal nos anos que era da transparencia, digamos, administrativa non existía. El sí tuvo valentía de crearlo, además facelo por escrito, creando un boletín, que aparte deso, pois, achegounos tamén a nácor da nosa historia daqui do Carballiño, non? Entonces, bueno, pois, vimos que ese modelo que utilizou por primeira vez o Carballiño, pois, chegou a utilizar, bueno, pois, unha das grandes cidades de Madrid, como é Getafe, cando na súa época de secretario ali do Concello, pois, ao final, o que fixo foi calcar o modelo do Carballiño, e xa despois, pois, casi 20 anos despois, pois, traspasalo ali a Getafe, é dicir, vemos como a época do Carballiño marcou uno moito, e un pouco tamén lle marcou o camiño a seguir ao longo da súa vida, non? Entonces, bueno, pois, como digo, eu tratei simplemente de facerlle chegar a xente, pois eso, que coñeceran un poquinho máis da vida de Fariña Jamardo, das súas inquedanzas de tipo administrativo, de tipo cultural, e outras que non se levan ao mellor valorado, bueno, creo que na súa xusta medida, como son, pois, a defensa que el fixo dos concellos de Galicia como diferenciados dos demais de España polas súas peculiaridades, e, sobre todo, dun papel fundamental das parroquias, pero non como a parroquia como entendemos, sino como incluso cunha valoración xurídica que tivera o seu peso dentro da política municipal. E eu creo que son cousas que hai que reivindicar deste home. E, bueno, igual estou me adiantando, pero como pasou un pouco con Emilia Pardo Bazán, despois desa publicación tamén que fixo o Concello, seguiuse un pouco con esas actividades para potencialo. Non sei se haberá un pouco iniciativa de facelo neste caso tamén. Non sei se o Concello ten algunha pretensión, é unha moi boa idea, porque as cousas non se deben quedar só nun mero recordo, non? Eu creo que sempre que, é dicir, ti descubres a alguén, pero eu creo que a propia curiosidade do lector agora pois debería empuxar a facer cousas que complementen esa lectura desas obras, non? Eu creo que sería importante. Bueno, supóñome que o Concello, non sei, terá algo pensado, non sei, enteramente, pero sí, supóñome. E, bueno, sabemos que publicáronse 1 milleiro de exemplares destas obras, non sei se sabes como se poden acceder a elas, como se distribuirán. Sí, creo que, bueno, hasta onde eu sei, creo que esas obras que se poden recoller no Concello, que é para toda a ciudadanía, que teñen coste cero, bueno, creo que calquera que se chegue ali, pois supoñeme que lle darán sin ningún tipo de problema, sí. Sempre creo que a única condición que lle poñen é ser aquí veciño do Carballiño, nada máis. Bueno, pois encantados, como sempre, de terte aquí con nós, José Luís, e pois de acercarnos sempre un pouquiño máis desa cultura que non é coñecida para todos. Bueno, eu, no que eu sei podo, pois encantado. Eu que se me permites un segundo, claro, por suposto. Eu creo que é moi importante que empecemos a valorar eso, porque aquí ainda hai un pouco o complexo de que
o Carballiño é que non deu figuras como outros sitios, eu creo que as ten igual, que o que pasa é que é o de sempre, hai que descubrilas, e aquí tamén temos a nosa literatura, temos a nosa historia, temos moitas cousas que hai que intentar chegar a xente para que a xente as valore e as poda decir, eso é. Bueno, gracias por a vos por haberme invitado, e a deixar a todos un feliz ano, que boa falta nos ve. Por suposto, bueno, xa sabes que esta é a túa casa, cando queiras aquí tes un espazo. Vale, moitísimas grazas, José Luis. E, bueno, os nosos espectadores tamén, moitas grazas por estar con nós, e vémonos mañá de novo en Acotío.